Agora, desde Pontevedra, Verán, Verán, co patrocinio de Adegas Martín Kodax, Denominación de Orixe Rías Baixas e Concello de Pontevedra. E seguimos aquí en Verán, Verán, e desta volta baixamos aos infernos para coñecer o Rei das Tebras. A nosa loura favorita percorreu as rúas de Pontevedra para saber en que consiste a Festa do Demo. Estábamos en Pontevedra esta mañá e todo o mundo comezou a dicirnos: correde, correde, agochadevos que ven o Demo. E é que hoxe é a Festa do Demo aquí en Pontevedra. E como cada víspera de San Bartolomeu o 23 de agosto, o Demo, a pesar da choiva, sai a percorrer as rúas de Pontevedra atormentando os cativos e os máis maiores e roubándolles a alma cos seus tridentes. Señor Demo, que fai vostede por Pontevedra? Pois nada, estou a piques de sair do inferno e agora vamos a facer unhas cantas trasnadas en Pontevedra que se portaron rematadamente mal. E con esta choiva, que pasa? Pois é un pouco malo para as nosas lumieiras, pero bueno, pero haberá que sair. Para facer maldades da igual que chova ou que quente o sol. E vos que tedes pensado facer? Ides vos portar moi mal hoxe? Imos a preparar o tren de nenos máis largo do inferno. Isto trátase de que todos os anos, a víspera de San Bartolomé, que é mañán, con hoxe a víspera de San Bartolomé, o Demo anda solto por Pontevedra. É unha festa que se celebraba até os anos 60, que se deixou de facer e que se recuperou hai 15 anos. E trátase diso, de que o Demo recorre todas as rúas e prazas de Pontevedra e os nenos e as nenas van detrás. O que intentan sempre é sacar do rabo o pobre do Demo, pero esta vez creo que xa ven moi preparado para que non sexa así. Non lle tes medo ao Demo? No, E iso eres moi valente, ti, porque eu estou que non podo comigo, sí, E que tal o estás pasando? Gústache? bien. Sí, me gusta. E que fas con ese tridente tan chulo? Pincharle no culo. E logo que lle estás intentando roubar a alma? No, o rabo. Ves a Festa do Demo todos os anos? Sí, con miña irmán. Que tes unha irmán pequerrecha, gustalle moito a ela? Sí, encántalle. E ti de pequena tamén viñas, seguro, a xogar e a facer trasnadas tamén. Sí. Sí. Gustache moito esta festa? Sí, E contame un pouco, que andas a facer por aquí? bailar e intentar pinchar ao Demo. E no día de hoxe non podíamos deixar de amosarlles algunha das festas gastronómicas que se lle dedican aos nosos caldos galegos. Nesta ocasión viaxamos ata as Neves para coñecer os tintos da denominación de orixe Rías Baixas. Ola Raquel, ola amigos de Verán Verán, estamos na festa, porque nos gusta moito o viño, na festa do viño tinto Rías Baixas, no condado, ao lado do río Miño, aquí no concello de As Neves, que se convirte este fin de semana na capital dos viños tintos de Galicia. A festa está indo ben, está animada. Onte tamén houve bastante xente, está moi ben, Moita xente, sí. bastante xumilleres, bastante xente profesional. Sí, eu penso que sí. Por aquí moveuse bastante xente, bastante, profesional, como comenta. Ganas de probar, ¿no? Con ganas de aprender. Sabe onde vai, Sabe onde vai. Mi gran sorpresa de las 10 ediciones, y hago alguna feria que otra, es en la fiesta gastronómica y de vinos que yo he hecho hasta ahora en 10 años,
donde más, digamos que público profesional había. Llegó a haber 7 enólogos entre hombres y mujeres franceses y más de 20 sommeliers catando los 36 vinos que hay tintos Rías Baixas. O sea que, sinceramente, una felicidad total. Este ano pois hai unha colleita bastante boa, de maduración moi ben, quizás se vais a adelantar tamén a coseita. Y sobre todo en los tintos gallegos, en las variedades potentes, como puede ser el Sousón, como puede ser la Loureira Tinta, como puede ser los Caíños, muchas de las variedades, digamos que la gente no tiene que tener miedo de beber vinos de 3 años atrás, de 4 años, de 5 años, de 6 años. Nosotros hemos probado ayer un 2009 y estaba increíblemente bueno. Sempre intentando mellorar, buscando mellor calidad. E canto mellor calidad teamos, pois no mercado sempre se mirará, ¿no? Entonces, a ver, estamos aí, ben, de momento moi ben. Me siento muy orgulloso hoy poder degustar aquí en la fiesta del tinto Rías Baixas 34 vinos diferentes Rías Baixas. Eso hace unos años era completamente impensable. Que bueno, que a festa está moi ben e que se poden vir, que se arriben hasta aquí. Ou se queren vir hasta o Condado, a zona do Condado, que é unha zona moi bonita, non? Es el típico licor de hierbas, la crema de orujo, el licor de café y lo que sí es más específico es el licor de miel. Los vinos tintos, que estamos en la fiesta del vino tinto de Rías Baixas, entra bien el jamón. Sí, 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 es un buen maridaje, sí, sí. Bueno, nosotros somos de aquí de Barcelona, pero residimos en Madrid. De vacaciones en verano, para disfrutar de sus manjares. Un día especial. E a estas alturas de programa eu creo que xa é hora de irnos de verbena, listo para bailar unhas pezas e preguntarlle ás mulleres de Porto se son dalí ou veñen á cesta. Está o noso compañeiro Fernando García. Hola Raquel, un ano máis atopámonos aquí en Porto para disfrutar desta gran mexilloada que ofrecen gratis para todo o mundo que ata aquí se achegue. Podedes ver que os mexillóns están aquí cocendo e a xente ao noso redor esperando a que os mexillóns estén listos para ser servidos nesas bandexas. Así que, a ver se apura o lume, que a xente morre de fame. Hola María. Hola. Oi, pilleite coa boca chea. Si, comendo pan. El ojo, non hai mexillón? Poucos, ainda non chegaron. Limpiaste isto todo? Xa. Señora, non come nada. Eu xa veño de cenar da miña casa e agora veño a probar aquí isto nada máis. Isto que é de postre, logo? É de postre, é logo. Que na vida vin comer mexillón de postre, eh? Postre, pero eu como. A que vimos aquí? Aquí vinimos a pasar a noche. Y a comer mexillones. Bueno, 4, 6, 2. Poco. ¿De dónde vienes? De Madrid. De Madrid. Estas cosas en Madrid no pasan, ¿eh? Madrid no pasa, los gallegos es una pasada. Totalmente y auténticamente. Oye, a ti salen chamijos por todas partes. Mira, miro, ti tes amigos na cociña? Eu non. Eu ti? No, xa te miro. No, se me miras no. Eu teño. É que? E cómese. No, e tes amigos, mira, sálense todo alrededor. No, estes son enchufados, cara. E agora a verbena e a bailar. Que baile la fea, pa' que baile la negra, pa' que baile la gorda, pa' que baile tu suegra, pa' que baile la fea, pa' que baile la negra, pa' que baile la gorda, pa' que baile tu suegra, mamá. Hola. Hola. Ti ves moi a menudo por aquí? Sí. Eu estou tratando de lijar contigo. Non me dijas. Onde? Dame un pouco de vergonza, ¿verdad? A mí hasta tamén teño vergonza de lijar. Non me dijas eso. Pois a ver que facemos entón. Non lle bailas agarrado a muller ou que? Despois, máis tarde. E logo esta por que non? Ten que ir a cousa pouquiño a pouco. Pouco a pouco, hai que empezar separados, non? Eso. E despois vamos xuntando pouco a pouco. Exactamente. E ao final da noite acabaremos xuntos ou non? Ou revoltos, depende. Ay, esto parece canción de boda. Parece que nos estamos casando, ¿eh? ¡Viva los novios! ¡Viva! Ay, mamá. ¡Ay,
Xa ven a marcha que hai aquí en Porto. Ay, mamá, ay, mamá, ay, mamá. Pero vindes así todos juntos ás festas. Sempre. E bailades así en círculo. Sí, a ver como bailades. Vai aí. Pa' que baile tu suegra, pa' que baile la fea, pa' que baile la negra, pa' que baile la gorda, pa' que baile tu suegra. Que non pare o ritmo, porque nos seguimos de verbena. En esta ocasión visitamos Noia. Todos os que alí se chegaron ata a festa de San Bartolomeu puideron bailar o ritmo de Soralla. E nós farémolo nesta reportaxe. Hola Raquel, hola amigos de Verán Verán. Estamos en Noia, que esta fin de semana celebra as súas festas patronais, as do San Bartolomeu. 6 días de troula e diversión, cun prato forte, o concerto de Soralla. Un orgullo poder, yo creo ya, este es el 10º año de carrera y el 10º año que siguen contando conmigo para las fiestas en Galicia en general, o sea que estar esta noche en Noia, aparte de un sitio tan bonito como Noia, pues yo creo que es el broche de oro de este 10º aniversario, esta gira que estoy haciendo de 10 años, en la que todos los veranos tengo un sabor a vuestra gastronomía, a vuestra gente. Así es que quiero mandarles un beso muy fuerte a todos los promotores, a todos los concellos que han contado conmigo y sobre todo a todo el público que nos ha seguido en estos 10 años de carrera. Y sin duda sois muy cálidos, muy cálidos. Yo me lo paso muy bien. Aparte, sí que es verdad que yo puedo decir que en Galicia se me quiere mucho. Suelo venir con bastante frecuencia, tengo amigos aquí, paso bastante tiempo en Galicia, o sea que al final, bueno, soy una más. Hola amigos de Verán Verán, soy Soraya y desde Noia un beso muy fuerte. E hoxe, para pechar o noso programa, temos unha entrevista que nos porá os pelos de punta, eso sí, no bo sentido. Antonio Calvo, peiteador, polifacético, estilista, moitísimas gracias por estar hoxe con nós. Bueno, moitas gracias por invitarme. Eu creo que o básico, eu quero que me expliques que ten para ti un bo peiteado, que ten que ter? Un bo peiteado ten que ter, bueno, eu sempre digo que ten que ter alma, non? Que ten que ter algo especial, algo que o faga algo especial, sobre todo no interior da persoa que o leva, non? E que cada vez que alguén o mire lle transmita diferentes sentimentos. Eso é o que ten que ter un bo peiteado, pero sobre todo falando un peiteado para unha pasarela ou para unha fotografía ou para un editorial, non? Senón un peiteado para unha clienta de todos os días, pois ten que ser un peiteado no que a clienta este cómoda, se encontre ela mesma e seña algo co que realmente disfrute todos os días cando se mira ao espello pola mañá. E a xente atrévese a arriscar falando do cabelo que tantas veces nos asusta cando saímos dos salóns de peiteado cun novo corte ou mantémonos no clásico e non cambiamos moito de estilo?
Bueno, vamos a ver, é certo que hai un pouco todo tipo de clientas, non? Temos que decir que no noso salón de Narón realmente a xente deixase asesorar moitísimo e cada vez que ven unha clienta nova ao salón normalmente ven buscando un cambio, ven buscando verse totalmente, non totalmente diferente ao que leva habitualmente, non? Pero sí sentirse especial e sentirse diferente de como está entrando ao salón a como sai. Bueno, ti, neste caso, si és unha persoa que arrisca en todo o que fai, e iso, ademais, traeche moitos premios, vou nos ter que ler porque son moitos. Tes o premio o mellor peiteador do ano, eses premios Fígaro, que son como os Goya, pero dos salóns dos peiteado, a mellor colección masculina, a mellor colección de vanguarda, vamos, premios non che faltan que avalen o teu traballo. Como se consegue todo isto? Bueno, é moito traballo. Eu o que teño realmente un Style Master nacional, que é o 2013, despois teño a mellor colección Vanguardia 2013 de Fígaro, a mellor pasarela, que foi cunha colección masculina, e despois, bueno, en 3 anos levamos un total de 6 nominacións, 6 finalistas, 6 veces finalistas, entonces eso consíguese con moito traballo, moito esforzo e sobre todo en cada colección que fago sacar unha parte de min, non? Unha parte de min que polo menos intente mostrar un pouco o que sinto a veces, pois o que sinto pola terra, non? Polo que é Galicia, ou o que sinto pois cando miro como inciden diferentes luces sobre calquera obxeto. Un pouco se consigue con moito esforzo, pero sacando pois eso, un trozo de cada parte de min a cada colección, non? Bueno, e hoxe, además, trasnos algo desas coleccións para que nos poidamos ver e, sobre todo, na casa desfruten cos teus deseños en termos de peiteado. Que é o primeiro que vamos a ver? Bueno, o primeiro que vamos a ver é un traballo comercial, é un dos traballos que estamos traballando en formación, eu dou formación para toda España, para profesionais do sector. É unha coleta alta, con un aplique na parte de diante co propio cabelo da modelo, forma parte da colección Forever de novia, pero bueno, é unha versión. O vestuario tamén é diseñado por min, é feito por Conchi Silvén, sempre a persoa que se encarga dos nosos vestuario. O vestuario forma parte dunha colección que se chama Foil. Que a presentación é moi importante e ti, además, coidas, como ben vemos, o vestiario e todo o estilo da modelo que leva os teus peiteados. Sí, bueno, nosotros aparte, sempre, cada colección ten que ir un pouco englobada en vestiario, en maquillaxe, en a posta en escena, música, todo eso ten que estar moi coidado, non? E aparte que de cada colección, antes de presentala nunha pasarela, sempre hai que facer unha fotografía, non? Hai que facer, pois igual que un catálogo de, non sei, de moda de calquer diseñador, nosotros facemos, pois, por decirlo así, como unha especie de catálogo dos nosos traballos, non? Entonces, este é unha versión da colección Forever, que é de novias. O seguinte que vamos a ver é unha versión da colección, bueno, que é de cuello para arriba, da colección Bendita. Bendita é unha colección que preparamos este ano e que está, bueno, inspirado realmente noutra versión dunha colección que fixemos que se chamaba Camariñas. É unha maneira de traballar o cabelo como se fora, bueno, pois como se foran nudos e tal. Entón, se trata de buscar esa sensación de cabelo que vai no aire, que vai como enredado, non? Bueno, é unha vanguardia, o outro é máis tranquilo, pero intentamos unificar hoxe un pouquiño para que se vixe, pois, dous traballos diferentes, non? E onde podemos pôr, neste caso, este peiteado? Porque é quizáis do máis arriscado que teño visto, iso sí, precioso. Bueno, isto non é arriscado, hoxe fixemos algo pequeno, non, hoxe fixemos algo pequeno. Isto, por exemplo, vaise poder ver en novembro, bueno, isto non, pero si unha versión vaise poder ver en novembro nun gran show que se vai facer en Madrid, donde se entregan os premios Goya, creo que o Auditorio Príncipe de Asturias, para 2.200 persoas, pero aí sí que vai a ser moitísimo máis grande, moitísimo, o vestiario non ten nada que ver con isto, a posta en escena é espectacular, música, vídeo, espectáculo.
Isto, por exemplo, sempre para a escena ou para un traballo, pois, bueno, para unha película. A ver cando se fai unha película de ciencia ficción aquí en Galicia e me chaman sería maravilloso. Para facer o deseño de peluquería. A veces que estaría moi contento. Seguro, esa iría perfectamente, sería increíble. Chamarían para preguntar, eu creo, de Hollywood quen lle fixo esos peiteados a todas as actrices. Eu penso que sí, pero bueno, nada, unha de ciencia ficción en Galicia sería estupendo. Bueno, pois nos imos tomando nota, pero está claro que ti ademais, e xa o adiantabas fai un ratiño, non coidas só a muller, senón que tamén faz traballos para homes e que tamén che dan premios por iso. Sí. Bueno, a nosa colección Mustache foi finalista 2013 a mellor colección masculina. Non levamos o premio a mellor colección masculina, pero sí levamos o premio que se otorga nese mesmo día, que é o premio da posta en escena, non? Foi a mellor posta en escena de 2013. Realmente, bueno, era unha colección masculina, sempre máis complicado, non? Gañar con algo así, pero bueno, era unha colección que estaba diseñada desde facía 2 anos e xa era, pois, os homes con barba, bueno, representando un pouco a diferencia de tipo de barbas que levaban para conseguir mostrar a súa personalidade, non? Bigote, pois eran os señoritos, os que levaban a barba máis poblada, como a que levo hoxe, eran como máis rudos, máis o leñador, non? Entón, bueno, fixemos unha versión deso e a verdad, pois, tivo moito éxito e quedamos, bueno, gañadores de premio Pasarela. Bueno, non sei se preguntarche isto vendo como ves hoxe, pero a barba síguese levando, síguese mantendo esa moda, esa forza que chegou fai un par de anos, ou agora versionámola, cambiámola? Nosotros chegamos coa barba, mira, acórdome perfectamente cando o modelo empezou a deixarse a barba, fomos a varios certames ese ano de peluquería e a xente lle tiraba da barba porque non había ninguén con barba, non? Lle tiraba a barba e decía, pero é de verdade e tal, non? Sí, é de verdade. Eu penso que a barba en nada estará en desuso. Que pasa? Os homes que como que lles costa dar ese paso a deixarse barba, facerse degradados, pero unha vez que están aí, tamén lles costa volver a cambiar. Eu penso que as tendencias van máis hacia os anos 80, eso significa que van a vir patillas máis cortas, que van a vir barbas máis afeitadas, zonas altas como máis sólidas. Vai haber un cambio, o que pasa que probablemente o cliente home tarde un pouco máis en darse conta de que hai un cambio e de empezar a tirar hacia aí, non? E na muller, que tendencias veñen a partir de agora? Bueno, a muller é outra cousa que sempre explico cada vez que me fan unha entrevista, non? Eu penso que as tendencias teñen que ver moito co que se leva na roupa, non? Hai unha parte moi marcada que ven agora dos anos 80 outra vez para a muller en roupa, pero que tamén penso que a moda da muller pode englobar prácticamente todos os estilos, non? Pode haber un estilo años 80, pode haber tamén un estilo máis hippie glam, pode haber un estilo un pouco máis gótico. Entonces, a moda en peluquería vai igual de versátil que a moda que poñemos de roupa, non? Todo é posible, pero desde logo que medias melenas van a estar moi presentes en toda a rúa, e o que sí penso que vai a deixar un pouquiño de desaparecer, menos na xente moi nova, van a desaparecer as melenas con extensións e todo eso sí penso que vai a desaparecer. Esperemos que agora a xente nova empece outra vez a ir aos salós a arreglarse e a facerse cousas na cabeza, como pasou nos anos 80, pero, bueno, estamos aí pendentes de que empecen a vir, que empecen outra vez a demandar peluquería e servicios un pouco máis especiales para cada un deles. Bueno, pues nos desde aquí pedimosles que, por favor, acudan a Antonio Calvo Estilistas, porque alí lles deixarán maravillosos. Moitísimas gracias, Antonio, por estar aquí hoxe, por ensinarnos estas dúas modelos maravillosas cos seus peiteados. Queremos te volver a ver no próximo verán e que nos traias moitas máis cousas e moitos máis premios debaixo do brazo. Eu encantado de vir aquí sempre. Bueno,
Bueno, pois agora pediríache que brindemos con este Martín Kodak, pero antes, para os da casa, nos temos que marchar xa. Facémolo rapidamente, pero rapidamente volvemos. En 7 días estamos aquí cunha chea de contidos que lles van a encantar. A semana que ven teremos un especial Feira Franca. Non o perdan porque viviremos de cheo esta festa que se vive aquí en Pontevedra. E xa saben que o noso concurso segue en marcha. Teñen toda a información na nosa páxina de Facebook, facebook.com/programa Verán Verán. Repito, facebook.com/programa Verán Verán. Nos marchamos. Ata a semana que ven. Quiero un home que me traia o almozo a cama, esa non me molestase, baixa a persiana. Quiero un home que me traia o almozo a cama, nunha bandexa de prata, queixo e torradas. Quiero un home que me leve ao balneario, que me regale unha vela no aniversario. Un home que teña andares de cabaleiro, e o máis elegante sexa do mundo enteiro. Quero un home que me traia o almozo a cama, esa non me molestase, baixa a persiana. Quero un home que me traia o almozo a cama, nunha bandexa de prata, queixo e torradas. Quero un home que me envíe todos os días 20 mensaxes de móvil con picardía. Un home que nunca vaya o domingo a misa, que asolague a casa inteira coa súa risa. Quero un home que me traia o almozo a cama, esa non me molestase, baixa a persiana. Quero un home que me traia o almozo a cama, nunha bandexa de prata, queixo e torradas. Quero un home que me erra cando escorregue, que me poña a man no ombro se lle apetece. Un home con que pasee pola lanzada, que na casa non me teña a facer salsas. Quero un home que me traia o almozo a cama, esa non me molestase, baixa a persiana. Quero un home que me traia o almozo a cama, nunha bandexa de prata, queixo e torradas. Agora, desde Pontevedra, Verán Verán, co patrocinio de Adegas Martín Kodaks, Denominación de Orixe Rías Baixas e Concello de Pontevedra. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. Eu confío na conservación e o respeto ao medio ambiente. Eu confío na pesca de boixura artesanal e selectiva. Eu confío no traballo feito con esmero e agarimo. Eu confío no mellor sabor e na máxima frescura. Confía na calidade e busca este distintivo. Pesca de Rías, de onde senón.